Barban Zarousa impulsa diferentes iniciativas para coñecer mellor os seus visitantes. Desenvolverase tamén unha aplicación na que poder acceder á información de interese turística. Achégase o verán e nesta época do ano de tantas visitas á comarca, a Mancomunidade Barban Zarousa impulsa unha iniciativa clave. En poucas semanas terán sobre a mesa datos estatísticos de todos os proxectos que se fixeron con cargo ao DTI, que é un deses proxectos con fondos europeos a cargo de Next Generation de destino turístico intelixente. Entón, imos empezar xa a ter datos para despois poder planificar mellor todas as nosas actividades turísticas, sobre todo de cara á tempada baixa. Imos empezar a coñecer máis os nosos turistas, de ser datos que nos dean as cámaras, que lembramos que estas cámaras son única e exclusivamente para datos estadísticos. En ningún momento temos imaxes nin grabacións. Simplemente imos a coñecer de onde veñen os nosos visitantes, cal é a súa procedencia. É aproximadamente a media de días que pasa o visitante en Barban Zarousa. Que isto é importantísimo para nós, para poder facer comparativas e para poder ir mellorando na planificación turística ao longo de todo o ano. Imos ter tamén en marcha todas esas plataformas de información dirixidas aos visitantes que tamén iban con cargo de DTI, é dicir, os tótems que están colocados en cada un dos concellos, que van a dar a información actualizada en tempo real, tanto de festas como de eventos, como tamén a propia información dos recursos do territorio. Recursos que define de moi útiles cando as oficinas de turismo están pechadas. A horas que non están en funcionamento. E tamén unha aplicación móvil que tamén nos vai a dar datos sobre diferentes roteiros que se poden facer no territorio. Todo dirixido a aportar información aos turistas e ao mesmo tempo a recoller datos de quen son as persoas que nos visitan. Cachafeiro apunta que se obterán datos ao longo de todo o ano das cámaras instaladas para iso. Isto permitirános saber, por exemplo, cando facemos a ruta de tapas, pois saber exactamente quenes son os nosos usuarios da ruta de tapas, que agora temos unha idea de todos os datos que nos transmiten os establecementos que participan, pero deste xeito tamén o imos ter en tempo real da xente que ven nesa época. Poderemos establecer comparativas por semanas, como nos afectan as pontes, xa non só as pontes nosas, senón as pontes noutras comunidades autónomas, por exemplo, Madrid, que é un dos emisores aquí ao territorio, pois saber cando hai pontes en Madrid, por exemplo, ou no País Vasco, que tamén é outro dos nosos grandes emisores, saber se realmente estamos absorbendo ese tipo de turismos. Ou se sería preciso reforzar as campañas neses territorios, todo para axudar a planificar as accións a desenvolver para dar a coñecer o destino.